Liderado polo campus de Ourense, con case 4,9 millóns de euros de orzamento, o proxecto europeo Estorcito reúne a 11 socios de 5 países co obxectivo de fomentar a innovación multidisciplinar en ámbitos chave das zonas rurais europeas, a xestión sostible dos recursos e prevención de incendios forestais, a transición a sistemas enerxéticos sostibles e a consecución dunha mobilidade sostible, inclusiva e climáticamente neutra. A xuntanza en Allariz estes días congrega unha trintena de persoas procedentes das entidades implicadas en Alemaña, Países Baixos, Grecia e Noruega, ademais de Galicia. Tras arrancar en maio a súa actividade, os responsables do proxecto sinalan que durante estes primeiros meses o seu traballo centrouse no desenvolvemento da xestión tanto dos paquetes de traballo como do proxecto no seu conxunto, sendo agora o obxectivo desta asemblea asentar as bases dos casos de estudo do proxecto e comezar a desenvolver e aplicar a metodoloxía de traballo neles. O obxectivo é que a universidade poida contribuir a un futuro onde as comunidades rurais europeas lideren a loita contra o cambio climático e sexan máis seguras fronte aos incendios forestais, impulsadas por enerxías limpas e conectadas mediante un transporte intelixente e ecolóxico. O proxecto, destacan os seus promotores, destaca polo seu profundo carácter multidisciplinar, apuntando que se optou por unir persoal docente e investigador de áreas de coñecemento moi diversas para poder acabar propondo solucións innovadoras que inclúan moitos puntos de vista distintos e enriquecedores ao mesmo tempo. Estorcito céntrase en aterrar distintas tecnoloxías ao rural e adaptalas a este tipo de contornas cun alto potencial de futuro e innovación. A primeira destas tecnoloxías son métodos de prevención de incendios forestais. Nesta liña de actuación, os socios traballarán nunha ferramenta para análise de índices de risco de incendios, unha ferramenta de última xeración e con escala de orde metro que utilizará datos xeoespaciais e índices sociais. Tamén abordarán a utilización de gando autóctono guiado por sistemas de posicionamento global para o mantemento intelixente da vegetación no rural e para reducir o risco de incendios. Igualmente, o proxecto contempla a análise sociolóxica da percepción dos lumes en zonas rurais e a xeración de materiais didácticos para concienciar sobre o valor da prevención. Este apartado desenvolverase principalmente en Ourense e en Grecia.